Os galegos e a política. Non penso facer ningún comentario. Adiante. Hola, abogado. Paz. Ten vostede un minutiño? E dous tamén, porque estaba bastante aburrido. Sente, sente. A ver. Traio unha idea. Para un negocio moi lucrativo, non me diga máis. No, no. Esta vez é algo grande e importante. Ah. Son cuestións de xeopolítica. Xeopolítica non é a miña especialidade, pero conte, conte. Habería que xuntar a políticos e pensadores da civilización cristiá occidental e da árabe musulmá e obrigarlles a chegar a acordos de cooperación en diferentes ámbitos para facilitar o entendemento. Que ben. Que lle parece? Paréceme moi ben. Seguro que xa lle ten nome e todo. Alianza de Civilizacións. Pois non o tiña pensado, pero gústame, soa ben. É natural, alianza, xuntanza de civilizacións. Perfecto, gústame. Moi ben, pero, amigo, iso xa está inventado. Que me di? Inventouno Zapatero. Quen? O presidente do goberno español. No, atenda. A ver. Na miña idea de civilizacións, a xente andaría en pelotas. Como? Todos en pelotas. Os moros en pelotas. Os nosos en pelotas. As azafatas dos congresos en pelotas. Todo o mundo na ONU, todos, todos, todos en pelotas. Que lle parece? É a idea máis brillante que escoitei dende hai moitos anos, sí, señor. Xa viu, a min, francamente, non se me ocorre nada mellor para acabar co terrorismo islámico. Os ayatolas todos en pelotas. E os curas tamén, todos en pelotas. E o Dalai Lama en pelotas. E os Lamiñas en pelotas. Todos, todos en pelotas. E Fernando Savater en pelotas. Me cago en Dios. Fernando Savater. Iso, perdón, pero non o vexo. Ten razón, eso é difícil de imaxinar. E os nominados á mellor interpretación do himno galego son... Mambembe en cola e Atumbi Antó pola súa versión suajili. Te digo rumoroso. Te gusta verde tete, ao rei o transparente. Do Brasil, lúa, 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 lúa. Edilberto Alosio e Celia Panamá pola súa versión Caribe. Jimmy Rasmo e Lori Cliff pola súa versión reggae. E Cuchús Pimentel pola súa versión flamenca. E o premio é para... Cuchús Pimentel. Ai, Trotsky, Trotsky, non vas creer, eh? Pero onte estive vendo unha película de chicas e emocioneime. Sí, mira se me emocionei, que xuntámonos as camas eu mal a miña muller. Pero bueno, que te vi que polo medio, eh? Unha cousa é emocionarse e outra é tolear de todo. A ver, mira, que voulle parar, vaya pintas ten, eh? Suba, amigo, suba. Moitas grazas. Home, pero vostede é... Sí, eu son Osama Bin Laden. Grazas por pararme, amigo. A xente é moi mala, non o vai creer, pero non me paraba ninguén. Normal, Osamiña, normal. É que cas pintas que leva, meu home, vostede sempre tivo fama de revirado. Eso a xente bota moito pa atrás. A xente é moi dada de botar a lingua pa cima. E que fai vostede por aquí? Quero facer carreira política, por eso vou a Santiago. Quero presentarme a presidente da Xunta. Bueno. E vostede pensa que vai ter algún voto? No, seguro, porque eu quedo moi ben nas fotos e iso é o máis importante das democracias. Ai, sí, eso sí, eh? E falando do menos importante das democracias, que vai propoñer no seu programa? Ah, eu son partidario de que cada quen faga o que queira. Son moi amigo das festas, das morgas, da xoldra. <laughs> Sí. Ai, eu o que pasa é que teño fama de ter mala uva, pero é pola barba. Pero eu saco a barba e teño unha cara de boa persoa que tiro para atrás. Sí, home, sí, vostede é un santo prácticamente. Sí. Oh, páreme por aquí que xa vou facendo campaña. Moi ben. Veña. Ai, Ala, pola sombra. Ai, mamá. Que Trotsky? E cantas mulleres terá o tipo este? É un mariconazo. Hola, moi boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Aquí estamos nunha nova edición de O Máis Galego. E coñezamos os concursantes de hoxe. Por unha banda temos o analista político e columnista don Ramón Vilas. E o outro concursante da noite é Tucho Ares. O señor Tucho Ares é o alcalde dun concello do interior de Ourense, concretamente en Rivas de Castro. Benvido, Tucho. Que tal, amigo? Imos xa coa pregunta de hoxe, moita atención. Nunhas eleccións municipais, que hai que facer para conseguir o voto do veciño? Interesante pregunta, que nos di Ramón Vilas? Vexamos, a política local é a máis cercana aos cidadáns. Entón, eu creo que os cidadáns, por riba das siglas, quere ver feitos, obras que les poidan apreciar día a día. Entón, faría iso, unha política máis cercana aos cidadáns. Facer unha política cercana ao cidadán, vaia resposta pois para iso non facía falta ter un analista político no programa. Que chispa teño! <laughs> Vexámolo o noso galegómetro, que neste caso marca nin máis nin menos que un 75% de galeguidade, non está nada mal. Vexamos que di o alcalde de Rivas de Castro, señor Tucho Ares, que hai que facer para conseguir o voto do veciño? Home, eu que sei, está moi ben todo o que dixo aquí o amigo. Claro que sí, que se hai que facer pistas, fanse, e se hai que meter os fillos dos amigos na deputación tamén se meten, que xa non é a primeira vez, por favor. Pero mira, pa conseguir o voto do veciño, o que hai que facer é conseguir o propio veciño. Ti chantas catro ou cinco nun ómnibus ou nun coche, a poder ser vellos. Os coches? Non, os veciños. Ti lévalos a votar, e votan todos. Tes o voto do veciño asegurado. Así non se perden unhas eleccións, home. Moi ben, o clásico carretaxe de votos. Vexamos lo que di o noso galegómetro neste caso, que vén marcando un 100% de galeguidade. Xa temos gañador o alcalde de Enribas de Castro, un clásico en toda Galicia, a carretaxe de votos. Ata sempre, Galicia, ata outra Galiza. Mira, a que hora pasa o ómnibus? Ás 4 desde o lugar de costumbre. <laughs> Ai, que carallo. Voten por Bin Laden. Bin Laden, candidato á presidencia da Xunta de Galicia. E que cada un faga o que lle pete. Pois dígoche unha cousa, Paco. A ese tipo quítaslle esa barba asquerosa que ten e ten unha cara de boa persoa. É máis, sin a barba ía estar moito máis atractivo. E aínda así, está bastante bo, eh? Con dicirche que hasta me están entrando ganas de darche un revolcón aí encima da alfombra. Pero quita de aí, home, mira que es porca, eh. Tranquilo que estaba eu vendo a televisión, xa me puxeche mal corpo. Ah, e que? Está todo no seu sitio, non? Home, doutor, según se mire, temos as habitacións cheas, os quirófanos colapsados e a sala de espera a tope. Pero a min que carallo me importa? Digo se teño ben a gravata, home. Ah, sí, está bastante ben, doutor. Que hoxe vén o conselleiro, a ver se me dá un posto na dirección xeral e me aparta de toda esta merda. Ah, bueno, pero temos unha muller a puntiño de parir e non quedan quirófanos libres. E a min que me conta? Pois que o faga por aí adiante. Non ten problema, iso sí, que non a vexa o conselleiro. Non vaia a pensar que somos animais. En donde a meto logo? Pois no cuarto das fregonas, detrás da máquina da café, mire ti que parvada, eh? Pois, pero é que está a puntiño de parir, doutor? De un momento a outro venlle o fillo. E a min que me importa? Tanto me ten. Un momento. Unha muller de parto, iso sempre che dá un toque de ternura. A ver, onde está esa muller? Traena aquí inmediatamente. Traio agora mesmo, doutor. Aquí está, doutor. Ah. Ai, menos mal, pensei que non me atendían hoxe, doutor. Vale, pois xa estou con vostede, señora, tranquilícese. Sí. Agora o que ten que facer é, primeiro, collerme do brazo. Ai, sí. E agora mirarme con ollos de admiración. Eh? E iso para qué? Pois, como que para qué? O médico son eu. Trátase é psicoloxía para que vaia todo ben entre o paciente e o médico, entende? Ah, vale, moi ben, moi ben. Así, sople con Vaya, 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 vaya. <laughs> Ai. Que ben, que ben, que ben, que gusto dá ver esta Galicia moderna e saudable que todos desexamos. Perdón, que tal, señor conselleiro? Aquí estou atendendo un parto. Ui, non paramos de traer galegos a este país maravilloso. Que causa tan nobre, eh? Sí. Pero mire, non sería mellor que esta señora estivese xa no quirófano, Sí, tranquilícese. Pero vostede quen é? Quen é este fantoche para meterse na relación de confianza que temos nós, home? Un respeto, un respeto, por favor. Respeto, respéteme vostede a mí, aún non ve como estou. Pero vostede non sabe quen son eu, señora. A mí que me importa quen é vostede. Cho, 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 cho. Non me fale así, non lle consinto. Sí, fálolle como me dá. Mire, ten razón, non lle falo Tranquila, así. tranquila, non se poña nerviosa. Pero que fai? Ai, que sale. Ai, Pero que fai? Mire, xa podemos retomar o da confianza, doutor. Déixeme en paz, señora. Ala, señor conselleiro, adeus Dirección Xeral. Sabes que estou pensando que este tipo oxalá que gañe as eleccións. Descarado. Ten cara de boa persoa, que non? Sí. Ostras, Costolla! Que? Que pasa? Mira! Que? Buah, que Bin Laden, nedo! É certo, tía! Buah, e que? Pero Costolla! Que? Espabila, tontao, como que que? Que pasa? Que este tipo é o máis buscado do planeta, chaval. Buah! É certo! E que? Que? Pero Costolla, te vou meter unas jumas. Que? Se o denunciamos, vannos dar mogollón de guita, controlas. Denuncialo? Nin de coña, tía, é o noso colega. Vale, guai, Costolla, pero é un terrorista internacional, controlas. Xa, pero o tipo dounos 20 euros. É por adiantado, eh. Ah, xa, é un tipo de fiar, descarao. Sí. Pero este pobo baixouse a mogollón de peña inocente, controlas. Buah, é certo, un montón de inocentes mortos. Iso está mal, que no? Oh, sí. Pero non lo podemos denunciar. Sabes por qué? Por qué, Costolla? Porque o tipo este díxolle a miña nai que se gañaba as eleccións nos poñía unha farola diante da casa. Buah, neno, unha farola! Flipa, flipa, Buah, eh. diante da casa, que desfase, como controla este tipo de política cercana ao cidadán? Que desfase, neno, veña, vamos a poñernos a currar. Va, sí. Joder, veña, va, va, veña. Alio. Ei! Buenos días. Non sabía que che gustasen os animais. Que gato máis bonito. Como se chama? Non ten nome, ó. Logo ti ponlle nome ás nécoras antes de papalas. Non, non. Pois. Comes gatos? Ordia, como a miña nai. Eu nin os probo. A mí o gato non me vai. Chámame mixiriqueiro se queres, pero o gato é un bicho que a min... Pois eu como todo o que non teña DNI. Veña, déixate de comidas que mandaron unha carta aos de patrimonio do concello que sei que van vir. Me cago na... Bueno, pois xa seguirei con isto despois. Veña, abaixo, mixichú, fuera. Din que van vir para paralizarnos as obras da urbanización, porque houbo algún cabrón que se foi da lingua e contoulles que atopáramos unhas pedras vellas nas excavacións. Ah, xa estamos cas pedras vellas. Lástima que non houbera ladrillo e pladur, que senón polo carallo arriba ían construir con pedra os romanos. Tamén o digo eu. Vai, o caso é que hai que facer que os de patrimonio entren en razón e non nos pechen a obra. Así que imos facer o tradicional que se fai nestes casos. Paso primeiro, convidalo a unha boa paparota, con ben de viño e chopitos e puro final. Sí, ó, ese non funciona aquí. Se non funciona daquela pasamos ao paso 2. Algo decente. Algo limpo. A Levinsky. A Levinsky ou calquer outro puticlub. E se aínda así o tipo se pon gallito, daquela pasamos ao paso 3. Dánselle uns cartos e pista. Ai. Veña, e agora collo o mando e pon aí os tiranos que van comezar. Hoxe, os tiranos mortos en Debate Electoral. Perdoa que che diga, Hitler, pero para ser alemán es un inútil e non tes nin puta idea. Es un chapuza. Ai, chapuzas eu, mira, eu serei racista, pero chapuzas non. Ademais, fun o que máis autovías fixen, sobre todo por Berlín. Que autovías fixeches ti, carallo? Ahora, un momento, non nos metamos coas autovías que estábamos a falar das listas de espera para operar. Pois eu nunca tiven listas de espera, eu machaclábaos a todos xuntos, todos xuntos. Mira que presumido o carallo do Pol Pot. Home, tampouco tiña eu listas de espera no Terceiro Reich, Eh? pero esa é unha parvada. Pois a min a sanidade nunca me interesou un carallo. É máis, nunca lle vin utilidade. Bueno, silencio aquí! É un pouco de orde, home. Aquí o que nos fai falta enriba da mesa son conclusións. Se eu mandara aquí en Galicia, eran todos altos e rubios, como a min. Pois Gai Hitler ar. Vale, pero se eu mandase en Galicia plantaríamos a loz nas chailas de Cospeito, que só de pensalo xa me emociono, todo a loz plantada. Eu non teño nada que ocultar, nin polas amizades, nin polo soldo. Eu todo o que teño ganeino honestamente. Pois eu tampouco loubei nada a ninguén, porque matar matei moito, matei, pero loubar non loubei nunca. Pois eso é de loubar, sí, non señor. loubei nunca, É de loubar. Que non loubei nunca. Cago na cona. Che, roubar, matar, torturar, sempre rematamos falando do mesmo. Eu penso que o que cómpre é volver ao tema das autovías e máis do AVE. Que vos parece? Que pasa? Non vos interesa coñecer os prazos, os orzamentos? Cantas horas nos vai levar chegar ata Madrid? Ah, veña, arreando. Home, pois, onde ides? É un tema ben interesante. Oh, vide por aquí. Joder, nin que fose a reforma do estatuto, machiño. Onde ides? A chulasquería de Saddam que paga Benito. Oh, pois, Este Hitler é criminal. É criminal. Será un cabronazo agora ten unha chispa o tipo. Aí vén alguén. A ver se vai ser o de patrimonio. Hola, moi bos días, que tal? Miren, son a representante de Patrimonio e veño porque nos informaron que toparon aquí na obra uns restos arqueolóxicos moi importantes. Aquí nesta obra? Sí. Ai non, oh aquí non se atopou nada. Aquí non atopamos nada de nada de nada. Nin a primeira pedra atopamos aquí, que esta é unha obra na que todo se fai polo legal. Non sei, Lino? Home, por favor, faltaría máis, señora. Daquela non atoparon nada, entón. Xa lle digo que nada de nada de nada, nada. Xefe, Non. atopamos outra pedra desta das vellas. Que fago? Tiro con ela ao río como fixemos cas outras? Pero isto que é? Isto é un resto arqueolóxico moi importante. Vai tindolero, vai tindolero. Señorita, pídolle disculpas por intentar sobornar. Pero non intentou. Tempo ao tempo, señorita. Tempo ao tempo. Os tres principais partidos non chegaron a un acordo sobre o carácter de nación de Galiza ou Galicia. Por certo, non se decatan de que somos o único país do mundo que ten dous nomes oficiais? O presidente propoñía o termo Nación de Breogán. O noso goberno fixo unha enquisa moi seria sobre o que as galegas e os galegos quererían incluír no preámbulo do estatuto. Ai, que fandango! Quen contaba con esto? Ai, miña casiña, meu lar. Solar de Breogán. Onde se queiman os pinos e se escoitan alalás. Galicia ou Galiza. Non somos nada. Onde o ceo é sempre gris. Depende. Por min que chova. Pois non cho sei, a verdade. Sí, non cho sei. Como era aquilo, Trotsky? Sí, home, sí. Ah, sí. Onde ninguén é forasteiro. Ai non, carallo, que será na Coruña. Para min, o primeiro, o máis sagrado. Todos en pelotas. Mira, Maruxiña, mira como eu veño. Yo lo que os digo es que si toda esta riqueza natural que tenéis vosotros la llegan a tener los catalanes, hacían de esto una maravilla. Eso es lo que teníais que poner en el estatuto de los cojones, gallegos, coño. Que no os enteráis ni dónde tenéis los pies. ¿Verdad, Cari? Cari. Ante a imposibilidade de poñernos de acordo, o goberno vai seguir investigando e buscando un termo que resulte atractivo a todos os cidadáns de Galiza ou Galicia. Merda, xa me confundí. Sí, un momentiño, por favor. Ah, merda de propinas. Adiante. Boas. Moi boas, pase, pase. Sente vostede. Moi ben, que podo facer por vostede? Ah, é ben sinxelo. Eu quería plantarlle unha denuncia á xustiza. E dígame, ten algún problema cunha multa, unha herdanza mal pagada, ao mellor, algún problema con Facenda? No, mariconadas, non. O meu preito vai contra a xustiza en xeral. Non me deixa traballar. Pero entón a que carallo se dedica vostede? Xa sei, tráfico de armas, ao mellor. Non, drogas, non. Prostitución. Ándalle aí, pero non. Ah. Son concelleiro de urbanismo. Ui, político, encantado. <laughs> Moi ben, pero non sei eu a que vén o caso. Se é político, que quere ir contra a xustiza? Mira, antes se un veciño quería facer unha pista, pagábame unha mariscada e xa estaba a pista feita. Xa, e agora non nos deixan traballar así. Claro, agora a mariscada chámanlle suborno, pero por favor, home, por favor. Antes, se outro veciño quería pinchar uns carballos para facer un galpón, levábame un puticlub e fuera. Mire, eu xa sei cal é o problema, pero é que aquí eu agora non podo facer nada. Ah, pero non me diga iso, Que por non Dios. podo facer nada, home, non podemos volver aos tempos de antes. Que coño, eu son un home de principios vale? Xa sabía eu que ia sair por aí e veño preparado, eh? Ai, sí, non me diga. Contra os seus principios teño eu uns moito mellores. Sorprende. Que me di agora? Non digo nada. Carmiña, co Ministerio de Xusticia. Pois filla, dígoche que eu esta situación non a aguanto máis. A min sácame das miñas casillas, eh? Bueno, se non te levas co presidente da comunidad, o mellor é dialogar. Dialogando se entiende la gente. Dialogar con quen se non hai quen fale con el? Pois logo non me di que non podo ter o porco no trasteiro, toda a vida gardando porco no trasteiro, e agora dime que non pode estar, que mal lle fai o porco a el no trasteiro, carallo. Mira, se se mete co porco, acaba gobernándoche a túa vida. Ah, aínda non sabe lo peor, o do churrasco. Toda a vida facendo churrasco na ventana do baño e agora que non podo, que sei que lle fumo a roupa aos veciños. Te viches cousa como é? Mira, vouche decir unha cousa, eh? É que non che pareza mal, miña irmanciña. A que me vai parecer vindo de ti non me parece nada mal, ala di. Eu son ti e convocaba unha reunión dos propietarios da comunidade. Ai, que idea tiveches, viboriña. Ai, che, ti cando te pos a pensar en plan político és tremenda, eh? A ver, reunimos aquí hoxe porque hai que tratar un tema moi importante, que é botar fora ao presidente da comunidade por tirano, por maleducado e por desgraciado. Estamos de acordo? Ai, que credibilidade tes. Ti valías pa pedir as firmas da concentración parcelaria. Non había unha protesta, iba todo pa diante. É que eu cando quero teño un peco, filla. A ver, veña, volvendo ao tema do presidente da comunidade. Haino que botar fora, eh? Porque é un repugnante. É o tipo máis miserable do mundo mundial. Non hai outro máis repugnante que el. Aí está, carallo. Falando del. Ah, hola, estabades aquí? Sí, estábamos aquí. Que pasa? Que tamén é delito ou que? No, é que se me ocurreu que como sobraron cartos da cota anual, podíamos facer, non sei, algo bo, non sei, apadriñar un par de rapaces do Perú. Pero vos non vedes que non hai maneira de que aprenda este desgraciado. Entón, que, parécevos ben? Pero que apadriñar rapaces? Non haberá rapaces bastantes en toda Galicia entera pa ir a buscar os chinitos a outro mundo? Non, non son chinitos, son do Perú. Nin chinitos, nin japoneses, nin Constantinopla bendita. Me cago na madre que le pariu. Bueno, víbora, víbora. Que? Non te ensañes tampouco, eu creo que a primeira xa daba aprendido. Non era quen se ensañou. Non era tan difícil, miña filla. Empezamos a conversación con moito tino. E todas calmadas, solo pedíamos convivencia. Que que te fixo? Eso, e non te bobas, eh? Breogán! Que pasa, Breogán? Eu de Breogán. Breogán! Se me descapulló el peta. Ai, que caramba. Ai, que fai vostede por aquí? Toma, toma, retoma en caliente. Vámonos. Me diga eso, por Dios. Non podo. Por Dios! Buah, Costolla! Que? Que ten cara de boa persoa. Amigas e amigos, parecía que hoxe todo ía ben, pero non. Estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa. Mira, Molcona, sabes que che dixo? Que xa que teño aquí a desbrozadora e teño este pequeniño tempo muerto, vou facer a depilación brasileira. Pero que depilación brasileira, ni que depilación... Ti toleaches. E vos que vas facer? Botar desodorante ou lavar a paxera todos os días? Ti non és a que eras, eh? Mira, ti por hoy non és miña nai pa mandar en min. Fago o que me dé a gana. Ai, fai o que che dé a gana, eu non mando en ti. Alá ti coa túa conciencia. Pois mira pa min. Arre, se cadra sí que o necesitabas, eh? Ves? E aínda me falta a outra mitad. Por favor, cando xa todos pensábamos que estes chistes fáciles estaban desterrados desta nosa canle para sempre, tivemos que aturalos unha vez máis. Que vergonza, que despropósito. Ata a semana que vén.